Nestes momentos convulsos xorden numerosas iniciativas solidarias. Unha das últimas implica un grupo de hostaleiros de Ribeira, vendo como os seus locais permanecen pechados dende hai varias semanas. A consecuencia da crise do coronavirus, decidiron entregar ao Banco de Alimentos todos aqueles produtos que se atopan nas súas despensas e que agora non poden empregar, para que lles sexan entregados a familias que si o precisan. Básicamente é leite, arroz, fabas, todo o que temos para a tapa, guisantes, despois tamén temos galletas que damos para o café, patatas fritas, zumos de leite que teñen unha caducidade de uns 3 meses e canto antes se repartan mellor, porque a hostelería probablemente sea o último en abrir. Si vamos detrás de Italia, cando isto se abra, nós vamos a ser os últimos, co cual moitos produtos que temos xa non van a valer. Entón, millor é darllos a quen os necesite que tiralos á basura. Para levar a cabo a iniciativa, os hostaleiros contan tamén coa colaboración do Concello, que a través da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil se encargará da recollida de víveres polos distintos locais e destinalos así ao Banco de Alimentos. Nun primeiro momento foron só un par de locais os que se implicaron na iniciativa, pero cada vez vanse sumando máis, e a día de hoxe xa hai uns 30 establecementos colaborando, e aínda poden ser máis. Somos 30, pero no grupo debemos ser 80, o sea que co cual día a día vanse anotando máis, e sí, o problema vai a ser logístico, porque claro, lunes vamos a ter que estar un en cada local, e Protección Civil recollendo bar a bar todas as cousas, porque vamos a intentalo facer en unha mañán. Non vai a ser fácil, porque a mobilidade é complicada. Por exemplo, a min é máis ou menos fácil, que vivo a 5 minutos, pero os que viven fora teñen que vir en coche hasta o seu local, pero bueno, xa estamos coordinados ca Policía Nacional, ca Policía Local, con Protección Civil, para facelo como mandan o protocolo de urgencias sanitarias.